Que tal, saúdos? Concentración dos traballadores de urxencias pediátricas do Hospital Provincial de Pontevedra exixindo melloras no servizo. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. Os traballadores de urxencias pediátricas do Hospital Provincial reclaman melloras no servizo. Hoxe concentráronse ás portas do centro para denunciar varias carencias. Unha delas que os doentes de psiquiatría teñan que ser atendidos no medio das urxencias materno-infantís. Nunca houbo ningún incidente grave, pero sí que perciben perigos para a seguridade das persoas. Es insostenible que haya determinados pacientes que se ponen agresivos, que se ponen irritables, que chillan, que a veces se escapan, que corren por los pasillos, que se meten en zonas de los niños. El servicio es muy pequeño y eso conduce a un problema de riesgo muy importante. Esta é a situación que se vive en moitas ocasións nas urxencias materno-infantís do Hospital Provincial de Pontevedra e que hoxe quixo denunciar o cadro de persoal cunha concentración convocada polos sindicatos. O servizo atende tamén as urxencias psiquiátricas e aínda que insisten en que nunca se rexistrou ningún problema grave, creen que non é unha situación idónea. 19 años así, se le ha pedido a la dirección esta, a la anterior y nunca han dado una solución. Siempre es que no tienen sitio, que no sé qué, que no sé cuánto. Bueno, nosotros no somos encargados de buscar la solución. Tienen que ser ellos, que para eso son los que gestionen e que nos den unha solución. Pero este non foi o único motivo que levou os profesionais á rúa. Tamén denuncian un intento do Servizo de Xinecoloxía por mudar o protocolo de atención das urxencias xinecolóxicas e obstétricas. Queren que as mulleres sexan valoradas inicialmente polos médicos de urxencias. Na actualidade, as doentes reciben directamente a atención dos especialistas. Ni aquí, en el provincial, cuando se atendían todas las urgencias de adultos hace 20 años, ni arriba en Montecelo se hacía de esta manera. Siempre eran los ginecólogos los que atendían en primera instancia este tipo de patología que consideramos especial y específica, y que no tiene ningún sentido que nos metan a dos médicos que no tenemos ninguna experiencia ginecológica, tenemos la formación básica que tiene cualquier médico de familia en ginecología, a valorar algo en un ambiente hospitalario, cuando resulta que están los ginecólogos de guardia. Ademais, os profesionais comparten outra reclamación que si se estende polos centros sanitarios galegos, a falta de persoal fixo que se substitúe con contratos eventuais que dificultan a organización dun servizo chave como é o de urxencias. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O modelo de cidade de Pontevedra volve estar no radar internacional. A capital é unha das tres finalistas ao primeiro premio que entrega a Comisión Europea en Seguridade Viaria e optou o galardón por non ter rexistrado falecidos en accidentes de tráfico en vía urbana dende o ano 2011. O gañador coñecerase o vindeiro 30 de marzo en Bruxelas. O vindeiro 30 de marzo, Pontevedra podería facerse cun novo galardón polo seu modelo urbano. A cidade é unha das tres finalistas ao primeiro premio que entrega a Comisión Europea en Seguridade Viaria. Nos elixen como finalistas pola reducción efectiva e sostida de Pontevedra no número de mortes e lesións nas vías urbanas, nas rúas, su clara estrategia de monitoreo e su enfoque na mobilidade activa como caminar ou andar en bicicleta. E que a cidade non rexistra ningún falecemento en accidente de tráfico nas vías urbanas dende o 2011. Isto valeulle estar entre as tres finalistas, competindo coa turca Ordu e a polaca Jaorzno, despois de impoñerse a outras 26 cidades europeas, entre elas 10 españolas. Todo o que sea proxección é positivo para a cidade e positivo tamén para poder acceder a proxectos innovadores ou proxectos novedosos ou proxectos de vanguarda, non?
A candidatura pontevedresa chega respaldada por un modelo integral que supuxo unha revolución completa da cidade. Dese modelo integral que atende a todos os aspectos da vida urbana. Obviamente falamos de máis cousas, que é un modelo integral, que ten que ver coa reducción dos tráficos innecesarios, que ten que ver co incremento do espacio destinado ás persoas e ás bicicletas e a reducción do espacio destinado aos coches, coa reducción da velocidade, coa mellora, co calmado de tráfico con medidas de calmado verticais de tráfico. Estes cambios reflíctense nas cifras. No 1999, máis de 100.000 vehículos entraban e saían a diario da cidade. Entre 1994 e 1999, 25 persoas faleceron en accidentes de tráfico nas vías urbanas, ata os cero que se rexistran na actualidade dende o 2011. En canto aos feridos graves, só houbo 14 nos últimos 9 anos, fronte aos 69 do ano 99. O modelo seguido por Pontevedra basease na idea de cidade do pedagogo italiano Francesco Tonucci. Precisamente hoxe estivo aquí en Pontevedra para impartir unha conferencia no marco da programación do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. Tonucci asegurou que a cidade é un exemplo do que se pode facer. Este proyecto, la ciudad de los niños, que es un reto de cambio, es una propuesta política que hacemos a los alcaldes para que las ciudades cambien para salvarse, pero significa deme tiempo que resuelve el tema del tráfico, pero no tenemos recursos, pero si lo hago no me votan, y por lo cual para mí poder decir no, pero es posible, porque hay quien lo ha hecho, y Pontevedra es una de las pocas. 300 proveedores da empresa Nexia únense ante a creba da construtora. Son compañías de Galicia, Asturias e o norte de Portugal que quedan nunha situación económica moi delicada tras o peche de Nexia. Acaba de constituir unha plataforma de afectados que cifra en 8 millóns de euros a contía debedada pola constructora. 300 empresas de Galicia, Asturias e o norte de Portugal quedan na corda frouxa tras a quebra de Nexia. Calculan que a construtora debeda uns 8 millóns de euros a proveedores e diferentes sociedades. Coordinar esfuerzos y emprender todo tipo de ayudas mutuas encaminadas a solucionar los problemas creados a los afectados. Denunciar ante las autoridades y ante la opinión pública las actuaciones ilícitas llevadas a cabo por Nexia y Infraestructuras. Defender los derechos de los afectados y promover iniciativas como la elaboración de recursos y, si fuera necesario, la toma de medidas legales oportunas. Os afectados deron un paso adiante e constituíron unha plataforma. A intención é prestar unha fronte unida e denunciar ante as autoridades os enganos que aseguran cometeu Nexia, prácticas que agora poderían levalos a eles á quebra. Dignificar el sector que durante tantos años ha estado muy maltratado por malas praxis de muchas empresas, ¿no? Como ahora ha pasado con Nexia, y poder evitar que eso pueda pasar en un futuro, ¿no? Y que las empresas que son legales y que realmente cumplen con su cometido y hacen bien los trabajos nos vean afectadas por la mala imagen que puedan crear en el sector empresas como el caso Nexia. Tras a súa quebra, a construtora perdeu numerosos contratos públicos e deixou multitude de obras sen rematar. Ademais, a Inspección de Traballo interviu de oficio para que a Seguridade Social dera de baixa aos seus traballadores que xa tiñan varias nóminas pendentes de cobro. Pola súa banda, máis dunha trintena dos proveedores afectados xa puxeron en marcha accións xudiciais para reclamar os impagos. Palma Castro será a número 3 nas listas do Partido Socialista de Pontevedra para as eleccións autonómicas do 5 de abril. A formación celebrou onte unha reunión en Santiago na que decidiu aupar a candidatura da edil pontevedresa e deixar fora a actual deputada María Pierres. Pierres fora a máis votada polos afiliados do Partido Socialista. Castro xa anunciou que ten intención de deixar a política local. O PSD xa ten as súas listas para as eleccións autonómicas do 5 de abril. A concelleira pontevedresa Paloma Castro dará o salto ao Parlamento galego. Aparece no terceiro posto, precedida polo candidato a Xunta Gonzalo Caballero e a edil viguesa Isaura Abelairas. Responsabilidade moi grande que asumo e con moitísimas ganas de traballar neste proxecto que realmente levo traballando con el da man durante estes 2 últimos anos. Creo que son unhas listas moi completas. Dentro do partido temos xente moi preparada
preparada para poder facer 20 listas e as 20 listas serían unhas boas listas, pero bueno, temos que ceñirnos ás que considera o noso secretario xeral que son as máis doadas para afrontar o seu proxecto e rodearse da xente que cree que va a poder defendelo. Queda fora da candidatura tamén pontevedresa María Pierres, deputada autonómica na última legislatura. Pierres foi a máis votada por parte da Asamblea Local Socialista e aparecía no número 4 da lista que propuxo o Comité Executivo Provincial. Onte o Comité Nacional facía varios cambios para incluir a candidatos próximos a Caballero, como o caso de Castro. Non se pode confundir este procedimento cunhas primarias, non? Unhas primarias ten que ser respetado tal. Este procedimento son procedimentos asamblearios que se fan en las diferentes agrupacións, se proponen diferentes nomes, en algunhas agrupacións uns, en outros, hai xente que se propone moitas, e os resultados pois foron moi variados. Realmente, ao final, o que fai as listas é o noso secretario xeral, que sei de primeira man que o fixo cunha mirada moi ampla, pero sempre hai que ter en conta que el ten que traballar e ten que ter un equipo, é o seu equipo que vai traballar con el. Paloma Castro conseguiu unha acta de concelleira nas pasadas eleccións municipais e tralo acordo entre BNG e PSOE pasou a formar parte do goberno pontevedrés. A edila xa adiantou a súa decisión de deixar a política municipal. Eu sempre defendín e sempre vou a defender que unha persona é un cargo. Entonces eu en ese momento, ainda non sei cando será o momento, pero será dentro de pouco nese proceso que terei que ceder o meu espazo o seguinte da lista. A marcha de Paloma Castro suporá a entrada na corporación do seguinte candidato na listaxe das eleccións municipais. Será Marcos Rey, presidente da Comunidade de Montes de Verducido. O programa municipal A Memoria das Mulleres avanza para seguir situando as mulleres no espazo público. Tras nomear varias rúas e espazos con nomes femininos, o Concello instalará paneis polas rúas con información sobre as súas biografías. Colocando paneis polas rúas que xa están, algunhas xa teñen nome de muller, como son a Josefina Arruti, Amalia Álvarez ou María Victoria Moreno. Amalia Álvarez xa hai un panel colocado, é o parque, como vos comentaba, xa hai un panel colocado, pero, bueno, intentaríase mellorar e sustituir, porque, bueno, ten algunhas eivas. Neste incluiríanse os datos máis relevantes da súa biografía. No caso de María Victoria Moreno se poden completar con frases sacadas dos seus libros. Bueno, dependendo de cada homenaxeada, pois intentará facer un panel individual. Esta actuación farase nas rúas bautizadas recentemente como María Victoria Moreno, Ernestina Otero e Josefina Arruti ou no parque Amalia Álvarez, pero a intención é levala tamén a outras xa coñecidas na cidade como Rosalía de Castro ou Concepción Areal. Ademais, entre os plans do Concello tamén está o de axudicar unha rúa ou espazo público a Virxinia Pereira cando se fan 50 anos do seu pasamento. Todas as placas incluirán un código QR a través do que se poderá completar a información biográfica das homenaxeadas. Esta recuperación da memoria feminina pontevedresa, o goberno local tamén plantexa a realización de diferentes intervencións artísticas como un mural dedicado á señora Lola ou a instalación de esculturas que recoñezan o labor das lavandeiras dos Gafos, das costureiras ou das mulleres do agro. Segundo Xaquín Moreda, estas actuacións iránse desenvolvendo ao longo dos vindeiros anos. Os do Val do Lérez repiten como gañadores do certame de murgas de Pontevedra. O grupo corouse onte na final por cuarto ano consecutivo co equipo Ja e a tropa de Moncha a Caralla como segundo e terceiro clasificado. Vestidos de veganos, os do Val do Lérez repasaron a actualidade municipal, pero tamén a estatal. O entroido remata mañá co acompañamento e posterior queima do Rabachol a partir das 9 da noite. Coas murgas nos aproveitamos para marchar. Gocen da fin de semana.